Hay en un país multicolor una bella bajo sol. Es muy famosa en un lugar. A Bella Maya. Está dispuesta a ayudar. Alegre boaeamos, amiga Maya. La riquiña doce a Bella Maya. Maya, boas empezar. No sé, el mundo no hay mal. No hay problema que no solucione Maya. A fe de ella doce a Bella Maya. A raíña Maya e a princesa Tecla. Que fermoso é isto! É o máis bonito! Poder dormir unha sesta nun día tan precioso como o que vai hoxe. Tes toda a razón. Willy, fíxate ben na forma que teñen esas nubes. Mira. Willy, ten cuidado, que eu che unha folla no nariz. Ai, que pasa? Esperta, Willy, estás medio dormido. Quero che amosar unha rosa, Willy. Esperta, verás. Desde cando hai rosas aquí, Maya? O que estás vendo debe ser unha mainceira. Non, non, ali hai unha rosa. Mira para o ceo e a la vez. Oh, unha rosa, é verdade? Ai, parece unha rosa. Mira, contemplando as nubes pode un imaginar calquera conto. Ui, moi ben, xa miro para as nubes. Ali está. O que, Willy? Alá arriba hai unha bonita flor de loto chea de mel moi rico. Que maravilla. E agora mira iso. Que ves? Unha xerriña con mel. Ui, mira, as pingas de mel saen polo bico. Que divertido é isto. A mágoa é que non sexa de verdade. Sempre che pasa o mesmo. O único que ves no ceo son flores e xerriñas de mel. Oh. Oh. Que fago se teño o estómago baleiro? Pero como queredes que durman os demais coas vosas gargalladas? Perdoa, Flip. Esperta, Flip, mira o que pasa no ceo. E logo, que pasa no ceo? Tens que mirar para as nubes, é un pasatempo moi divertido. Mirar para as nubes? Si, hoxe o ceo está cheo de nubes. Willy e eu miramos para elas e imaginamos contos. A ver, que podería imaginar eu? A ver. Sí, que divertido. A roupa lavada e tendida. A tua roupa lavada e tendida. Sí, os meus pantalóns, a miña gravata, o chaleco lavados e tendidos. E seguro empeza a chover. Sabes unha cousa, Maya? Creo que Flip non espertou, ainda está medio dormido. Sí, todo iso que di de pantalóns, chalecos e chuvia. Queres que espertemos? Vamos. A un pantalón para que acaia ben, hai que pasar o ferro. Oh, debe estar chovendo a cachón, iso é moi malo para a roupa. Oh. O ceo está totalmente despexado. Se cadra soñei que chovía, os soños poden facerse realidade. E se chove teño que levar os pantalóns á señora Caracol para que lles pase o ferro. Cúpalas. Quieto, quieto, Flip, onde vas?
más. Teño que andar ligero antes de que empiece a chover. No, Slip, vamos nós. Vou escachar coa risa. Bos días, Maya e Willy, que facedes? Mira que figuras forman as nubes. Aquela dali é a miña flor de loto. Ah, moi interesante, só que eu non a vexo. Oye, eu tampouco, que raro, hai un momentiño estaba aí. Pero, Willy, iso é normal. Todo o mundo sabe que as nubes van cambiando de forma segundo o vento. Eu podería escribir un tratado das nubes segundo o vento e o seu significado. Non empeces coas túas cousas, sabichón. Mirade, aí van unha morea de nubes. Alexandre, que dirías ti que son? Dime, non che parece ver que esas son as túas lentes? As miñas lentes? Sí, é un pasatempo moi bonito, e diría que moi útil. Tamén quero participar, se non vos importa. Ese é un león, o rei da selva. Sí, parécese. Parécese, sí, eu diría que é igual. É tan igual que parece que nos vai comer. O león é un animal moi valente, é moi orgulloso. Nunca se mete cos animais débiles. Non coñezo moitos leóns para saber iso. Ao ver esa nube con feitura de león, venme a memoria meu tatarabó. E se queredes podo vos contar a súa historia, que dicides? Acaso teu tatarabó vivía na selva cun león? Viviron xuntos debaixo dun cedro no Líbano. A min esa nube de león non me desgusta, pero penso que hai outras formas moitísimo máis interesantes. Sen ir máis lonxe, esa nube que temos á esquerda, Maya. Por favor, amigo Alexandre, contanos a historia de teu tatarabó e o león. Seguro que non la conta. Con moito gusto. Ajá. É unha historia moi sentimental. Meu tatarabó viaxou por mar ata o continente africano con moitas dificultades. Ali, por pura coincidencia, atopou un león que tiña unha espiña na pata. Meu tatarabó achegouse a él con gran serenidade e unha coraxe pouco corrente. Ai! Despois de sacarlle a espiña, o león quedoulle moi agradecido. E daquela fixéronse grandes amigos. E se non morresen os dous hai moito tempo, estou seguro de que hoxe seguirían sendo tan bons amigos como o foron durante moitos anos. Teu tatarabó era unha persoa moi respectuosa, verdade, Alexandre? Nunca coñecín rato que se fixese amigo dun león. Fixadevos nesa nube, pareceme unha barra de pan moi grande. De que é o pan? Iso tamén me recorda outro conto. Algo que ocorreu hai xa bastantes anos, sabedes? Quérelo oír? Quero, pero primeiro explícanos que é o pan. Pódese comer? Sí, claro que se pode comer. E ten un sabor tan bo que nino imaginades sequera. Dime, Alexandre, é doce? Hai pan de moitas clases e tamén hai doce. Ai, veña, empeza. Espero que sexa un conto interesante. Hoxe en día o pan é grande e saboroso, pero nos tempos de miña curmá era bastante máis pequeno e achanzado. Vou volo explicar. Algo como iso? Sí. A min parece un prato voador. Ben, o que ía. O conto sitúase nos tempos antigos, en Atenas, que é a capital de Grecia. Ali vivía miña curmá, na cociña dun fermoso pazo duns aristócratas. Era moi delicada coa comida e só podía probar os mesmos bocados que comían os humanos, sen ter en conta o perigo que iso representaba. Ata que un día... Achegouse demasiado á masa que estaban facendo e, aínda que procurou evitalo, en contra da súa vontade, acabou misturada coa masa e a piques de se converter nun suculento fideo. Cando acabedes de rir, continuo. Un día estaba probando a masa do pan como tiña por costume. Ao tocala queimouse e saltou. E fixo caer unha botella de fermento cuxo contido mesturouse co pan. Despois meteron o pan no forno como é natural e tiveron ali o tempo necesario para que se cocese. E cando sacaron o pan do forno xa non estaba achanzado como os outros. E foi así como os helenos souberon que o pan precisaba fermento para subir, sabedes? Estaría máis saboroso.
É un agasallo divino. Partes o pan en dous anacos e metes un pouco de queixo no medio. Oh, e esa nube que vedes aí, recórdame o meu tío Berti. E quen era ese? Outro antepasado meu que foi moi famoso e de quen se falou moito hai uns 2000 anos, máis ou menos. Xa está ben. Que? Moitas grazas, pero xa oímos da bondo dos teus antepasados. Xa está ben de tanta leria. Deixamos de xogar o xogo das nubes. Para que sempre acabas falando da túa familia? Non paras de dicirnos lo famosos que foron. E iso non o soporto. Perdoa, Willy, non sabía que vos aburriades tanto comigo e con estas historias. Perdóame. Veña, rógocho. Veña, veña, non te enfades, Alexandre. De acordo, agora toca vos a vos contarme a min unha historia. Unha historia sobre ti. Moi sinxelo. Contádeme algo sobre algunha das abellas do vosso reino. Algunha que fose famosa. Sabes se tivemos algunha abella famosa, Maia? Non. Non se vos ocorre nada. Existen moitas abellas que foron moi famosas e cuxo nome é bastante coñecido. Sí. Existiron. Podedelo crer se vos lo digo eu. Dinos unha. Queres saber unha? Xa teño. Sí. Cleopatra, a reiña de Axipto, tiña no seu xardín a carón do Nilo unha colmea de abellas. A reiña Cleopatra era dunha beleza extraordinaria. Cleopatra? Sí, era tan fermosa porque sempre cuidaba a súa pel con mel de abellas. Sabes, Alexandre, alégrame moito saber que axudamos unha reiña tan famosa como a Cleopatra. Ti que dis? Sé verídico. Estou segura. Verdade, Alexandre? Claro, claro. Pois eu aínda non o creo. Cleopatra diz... Cleopatra, que ben soa. É un nome moi bonito. Non che sei, Maia. Poida que Alexandre inventase todo ese conto, igual que inventou os outros sobre os seus famosos tíos. Pero sería moi bonito que nós as abellas tivésemos unha tataraboa famosa, non crees? Sí, por suposto que sí. Pero non viches que non seguiu contando a historia. Normalmente, contas que parece que unha se está vivindo. Non confío nadiña nese rato. De verdade tiña a reiña Cleopatra unha colmea no seu xardín a carón do Nilo? A reiña Cleopatra e o río Nilo. Como vivirían os humanos naqueles tempos? Chega a raíña Maia. De min. Quero vos pedir que me dean un tarro de mel para botalo na pel e conservar a miña beleza. Estásme falando de beleza, princesa Tecla. Gustaríame chegar a ser
tan fermosa como a vosa majestade. Non está ben que a vosa majestade se ría dos seus súbditos. A vosa majestade sabe que temos moito mel, moito máis que area, aí no deserto. Gustaríame moito cumprir ese desexo, pero non debes esquecer que a beleza procede do interior e non das cremas artificiais que botemos na cara. Sinto moito, princesa. Como vos atrevedes a falarme así? Xa imaginaba eu algo parecido, por iso trouxen as miñas avespas armadas. Xuro vos que esta será a última vez que vos atrevades a insultar a princesa Tecla. Xuro volo. Non podemos menosprezar a vella. Témonos que agochar e témolo que facer de contado. ¡Todos preparados! ¡Non perdade la calma! ¡Un, dos, tres, cuatro! ¡Un, dos, tres, cuatro! ¡Apurade, majestade! ¡Vamos! ¡Os vemos! ¡A remar! ¡A remar! ¡A remar! Penso que estamos seguros. Deus axuda a quen madruga. Ainda vos vou dar alcanzado. Non ides fuxir das miñas garras. Subide, princesa Tecla. Veña, bulide, bulide, que non escapen. Majestade, xuro vos que vos ides arrepentir de desprezar a miña beleza. ¡O vosso reinado! Cantamos vitória moi axiño. O exército da vespas ven detrás de nós e van en formación. En formación, ai! Isto é moi grave, pero moi grave. Non podemos escapar. Mais rápido, témolos en riba. Venga, vamos, vamos, vamos. Vamos, non podemos voar un pouco máis rápido. Remade, remade, veña, remade. ¡Queremos afundir! ¡Adiante, camaradas! ¡Este es el final del imperio de Cleopatra! Temos que facer algo ou afundiremos, apurade. Ai! Arrimar, arrimar, arrimar. Viemos bater contra ese penedo, cuidado. ¡Veña, remade, remade, remade! ¡Por fin conseguí destruirla! ¡Viva! ¡Uy! ¿Dónde fue parar a nosa majestade? ¡Vive conmigo, querida, vive! ¡No me toques! ¡No escaparedes, no escaparedes! Condenada. Volveu fuxir outra vez. Que rabia. Un, dos, tres, cuatro. Baixa daí, vaya, veña. Un, dos, tres, cuatro. Que é isto? Como se atreve a falarme así? Un, dos, tres, cuatro. Que pasa, Maia? Como é que caíches? Xa esqueciches que sabes voar ou que? Non se preocupe tanto por min. Aquí encontro-me moi agustiño. Di que temos que loitar contra as avespas, pero aquí non hai avespas. Está tola. Un, dos, tres, cuatro. Un, dos, tres, cuatro. Quen vos dixo que podíades marchar? Aquí son eu o único que dá as ordes.
Maia, caiches da folla, mancacheste. Imagínao, atopei unha tía miña de xip. Onde? Arriba. Arriba? Eu só vexo unha nube. Naturalmente, pero é exactamente igual que a raíña Maia de Exipto. De verdade? Ai, ai. Pois a min só me parece unha nube normal e corrente. Mira, estáse movendo. Miña tía vaise. Sí, un día ou outro vanse todas as tías. Agarda por min! Aí van eses dous. Imos tomar unha cunca de café. Onde irán con tanta presa? Ui, que nube tan negra, vou me poñer a cuberta. Como ves, tiñas razón, Flip. Chegaron as chuvias. Pois sí. Sería súa tía que lle lavou a roupa. Está escampando. Ui, sí, iso parece. Mira, ya non chove. E tampouco se ve a túa tía. Xa non hai nubes no céu. Desapareceron coa chuvia. Oh. É la boa de Maia. É teu avó? Sí, parece, é verdade. Cuita en bigote. A chuvia non vos estragou as as? Hai un refrán que di: as as das abellas a chuvia brillantes deixa. Todo en orde. Tes unha cara moi seria, que che pasou? Teño que ratificar algo na historia de Cleopatra. A dicir verdade, non che contei a historia como é exactamente. O certo é que o mel das abellas... Si xo sei, non me tes que contar nada. Unha das miñas antepasadas foi considerada unha das abellas máis guapas do antigo Exipto. E un día apareceu unha princesa moi mala, parecía Tecla. E o que quería... Que dís? Non entendo unha palabra. De que falas? Hai un refrán que di: cando dorme unha abella, deixa quieta. Non! O pobre Alexandre está dentro dunha botella de limoada e non dá saído. Maia e Willy están moi preocupados, moi preocupados. A Willy ocórrese a idea de levar a botella a rolos pola montaña para ver se escacha. Pero a botella cae no río. Ui! Está a piques de chegar á fervenza. Que desesperación, que desesperación!